Ola, outro programa máis de En Antena, con todos vós, xa no mes de agosto, cando acabamos de regresar de Lourdes coa peregrinación da parroquia, nas vísperas de San Lourenzo de Nosa Señora. Saúdos e parabéns a todos os que levades o fermoso e dulce nome de María e a cantos están de festas, porque agosto, don Xosé, é un mes festeiro por excelencia, non? Certamente é o mes das festas aquí na nosa terra, e temos chamado a este mes de agosto o mes de Nosa Señora. Son tantas as freguesías que teñen a Santa María por patrona que ben podemos decir que é Santa María en todo o mundo. Non podemos nombrar a ninguén en concreto porque son tantas as fermosas iglesias e imaxes de Santa María Asunta que hai na nosa terra que ben podemos decir que é toda ela unha louvanza a Nosa Señora Asunta aos ceos. Saúdo, pois, para todas as parroquias que están de festa, para todas as Marías, que sigan poñendo ese fermoso nome ás nenas. Temos hoxe a honra de contar con este saúdo do señor bispo de Astorga, o amigo Camilo Lourenzo, que de visita en Carballo quixo deixar para todos os televidentes da Televisión de Bergantiños estas verbas de saúdo. O programa En Antena da Televisión de Bergantiños ten o honor de contar ca presencia do amigo don Camilo Lourenzo, que é o bispo de Astorga, que veo a pasar o día do apóstol, a víspera do apóstol, a esta comunidade de Carballo. Díganos unhas palabras de saúdo e de bendición para os nosos televidentes, señor obispo. É xa unha costume o vir eu a víspera de Santiago, do apóstolo, hasta Carballo, e para estar despois mañá pois, na celebración na Catedral do Apóstolo en Santiago de Compostela. E polo tanto, pois eu saúdo para todos os habitantes desta fermosa cidade, chamaría eu, non sei se ten o título, pero cidade, porque realmente merece ese nome. E polo tanto, pois un saúdo para todos, e de alguna maneira veñen á miña mente algunhas realidades, como é que hai moitos carballeses que teñen orixe en Ribadavia e tamén a miña terra, porque o señor obispo é natural de Ourense, de Cea, dun puebliño ali, dun puebliño pequeno chamado Porto do Souto, San Mamede da Canda. Temos algo de contrincante porque en Cea é o famoso pan que tamén o pan de Carballo. Tamén é certo. E tamén, ao mesmo tempo, de outros moitos que viñeron, como foi bastante tradicional, da maragatería, os maragatos, aqueles que iban vendendo polos povos, cos carros, e que ademais transportaban as mercancías para distintos lugares. Pois aquí, efectivamente, familias beneméritas de Carballo da lá proceden. Por lo tanto, un saúdo para todos, e facendo esta referencia pois ás raíces de as persoas, de moitas persoas das que viven hoxe en Carballo, que estiveron e foron habitantes que pertencían á diócese de Astorga, moi cerquiña, porque incluso de alguna maneira algúns queren decir que Astorga é a capital da maragatería, ainda que os que son dos povos máis cercanos din que eso non é verdade, pero bueno, non se vai a discutir, porque ao fin e ao cabo Astorga ten moita relación cos maragatos, ten ou non Astorga maragatería. Por tanto, un saúdo moi cordial e afectuoso para todos os habitantes desta hermosa cidade de... No día do apóstol, por Astorga, durante todo o ano pasan moitos peregrinos. Nosotros queremos facer tamén o Camiño de Santiago. Como valora ese fenómeno dos peregrinos do Camiño? Na diócese de Astorga os peregrinos son moi acollidos. En concreto, pois a diócese de Astorga é a que ten máis kilómetros de camiño. E tamén é a diócese de España que ten máis albergues da igrexa. Temos da igrexa 7 albergues de peregrinos. Algún dos que é moi grande, pero é o de Ponferrada, no que hai para dormir en literas hai 98 plazas. E logo, cando hai moita afluencia, sobre todo no tempo de verão, utilizan uns locales nos que poden caber outras 100 personas. E hai veces que está completamente cheo. Pero aparte dices hai, como digo, 7 albergues no Camiño de Santiago, que quere decir
que hai unha gran dedicación aos peregrinos. En Ponferrada hai un sacerdote dedicado a 4 albergues, e logo na parte xa de máis cerca da provincia de Lugo xa, pois están un albergue moi bonito, moi famoso, que está atendido por os padres franciscanos, algúns dos que son pois nativos da diócese de Santiago. Don Xosé Pumar, aquí temos o señor Bispo de Astorga, pregúntalle a túa sabiduría. Claro, que Astorga é un punto de referencia na Galicia de romanos, con os conventos que teñen esa Galicia, e por lo tanto unha parte de Astorga está integrada ainda actualmente en Galicia. Tamén, si, é verdade que hai unha parte de Ourense que é da diócese de Astorga. O que pasa é que diríanlle ao revés os de Astorga, diríanlle que Astúrica Augusta, que cumpliu xa os 2000 anos de existencia, pois que é anterior, incluso porque foi un convento xurídico, e a diócese de Astorga é das primeiras de España. No ano 240 xa había obispo en Astorga. Eso conocido, porque a mellor anteriormente houve xa obispo, eso non se sabe. Por tanto, digo que máis ben é un convento xurídico que máis ben englobaría todo o noroeste de España, posiblemente. Con Lugo, ao mesmo tempo, Lugo tamén é outra enclave romano. Pois xa ven os nosos televidentes como hai conversas de altura. Graciña, señor Obispo. Hoxe a entrevista é con Sor Carmen Veiga Castiñeiras, filla da Caridade, natural de Cerqueda, e que leva 50 anos de entrega aos máis pobres en Santo Domingo. 50 anos que parece que non nos ten Sor Carmen. Vamos en atención a ela, porque, inda que fala moi ben o galego, vamos a facer a entrevista en castelán, porque tú naciste, Sor Carmen, en donde? Yo nací en Cerqueda, el 10 de mayo de 1929, tengo 80 años. 80 años, eso, como se nota que cuando uno ama, el corazón es más joven. Sí, ¿Y cómo surgió tu vocación? Pues mi vocación, tuve un padre que me educó muy bien en el conocimiento de la doctrina cristiana, y después yo, como toda joven, pues también andaba con chicos y así, pero realmente el amor preferencial y más seguro para mí siempre ha sido la persona de Jesús. Entonces me opté por amar a la gente pobre, porque no simpatizaba por muchos intereses y egoísmos que muchas veces hay, que todos tenemos, ¿no? Pero yo quería algo más. Y por eso ingresé en la Congregación de los Hijos de la Caridad y pedí para misiones, y pues pronto me mandaron para Santo Domingo. O sea que toda tu vida de entrega de Hija de la Caridad en Santo Domingo, pero allá no fuiste de vacaciones, ¿no? Bueno, no fui de vacaciones, al contrario, cuando íbamos era para no volver, pero yo siempre brigaba la esperanza de regresar otra vez y ver a mi familia, porque era un poco duro también así cortar tan fuerte. Don José, como capellán de las Hijas de la Caridad, tú también puedes hacer ese recuerdo, porque de las familias cristianas nacen